Hai tempo que o reclaman, pero de momento non obtiveron resposta. A Confraría de San Antonio de Cambados urxe a Xunta que actúe na lonxa de Tragobe. No Pósito reclama unhas instalacións acordes aos novos tempos e a altura do volume de negocio do sector na vila. As instalacións xa non están de acorde co nivel do porto e da facturación que ten esta cofradía, e se necesitaba un arranxo, xa non digo unha instalación nova, pero si un arranxo importante para poder adaptalas á normativa vixente. A Confraría leva tempo denunciando esta situación. A petición foi trasladada xa á Xunta, aínda que polo de agora o Goberno galego non confirmou ningunha partida para a mellora das instalacións. No Pósito din que compre tomar medidas xa porque en certos aspectos se está a rozar a ilegalidade. Porque estamos xa en unha situación xa perigosa en algúns aspectos e rayando na ilegalidade en outros. Por iso o importante sería que se acometesen esas obras para poder adaptar as necesidades da flota e do que significa Cambados a nivel mar, ter algo digno para poder traballar como os demais. A lonxa de Tragobe leva sen renovarse dende comezos dos anos 90. O patrón entende que tal como se renovaron outras lonxas da zona, agora é a quenda da cambadesa. Estamos falando dunhas instalacións do ano 91. Aquí a maioría das lonxas da comarca teñen instalacións novas, pero nós desde o 91 hubo diferentes actualizacións en normativa sanitaria e estrutural e nós fomos quedando atrás. Incluso hai cousas que a nivel sanitario, despois desta evolución normativa, nos quedamos un poquinho atrás. O patrón maior reclama tamén que no Pantalán de San Tomé se instale luz e auga. Explica que xa se presentaron varias solicitudes por escrito sen resposta algunha.